Son as técnicas o que cura, o que fai a efectividade dunha terapia. Según os estudios de metaanálise de Lambert, o 35% do factor curativo de cualquier terapia é a relación terapéutica. É o terapeuta que usa cualquier técnica. Somente o 15% da efectividade está posto na técnica. Moitos modelos están poñendo o énfasis no valor da técnica cando é o factor terapéutico o máis importante. Do 7 ao 9 de setembro estarei en São Paulo dando unha masterclass sobre o arte da terapia. Son Mario Salvador, treinador da España, treinador do modelo Aleceia, tamén ensinado no Brasil e de Brainspotting Internacional. Son autor de 4 libros. Estarei dando nesta masterclass un traballo moito experiencial baseado en 5 demostracións de terapia que farei cos estudantes e logo abrindo isto a unha discusión grupal para ensinar o que fixen, o por que o fixen, o para que o fixen e para promover o encuadramento e a escuta límbica, termo que acuñei fai tempo, para ler o que hai debaixo das palabras e promover procesos de transformación profundos. Convido a vocês a asistir a esta masterclass 7 e 9 de setembro en São Paulo. Benvindos.